Ola, eu son Ana. E eu, Lucía. Hoxe imos facer un book trailer do libro A balada dos unicornios, escrito por Ledicia Costas. O libro trata duns amigos chamados León e Ágata. León está enfermo, porque Cornelia, a gobernadora das Córvidas, quería quitarlle a súa maxia. Ágata fará o posible por axudalo a saír dese sufrimento. A ela axudará a Nuno, o irmán de León, e Tic Tac, un robot fabricado por ela mesma. Estas tres persoaxes vivirán numerosas aventuras, os tres xuntos, e pasarán por diversos mundos xunto coa súa teteira que lle serve de vehículo. Ledicia Costas Álvarez naceu en Vigo o 19 de setembro de 1979. É unha das mellores escritoras galegas que obtivo o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil en 2015 polo libro Escarlatina, a cociñeira defunta. Tamén gañou outros premios como un accésit no Premio Miguel González Garcés no 2012 por Statén. Premio Fervenzas Literarias ao mellor libro de literatura infantil de 2014 por Escarlatina, a cociñeira defunta. Premio Kelvin 505 pola versión en castelán de A balada dos unicornios, recoñecida como a mellor novela xuvenil orixinal en castelán en 2019. O noso persoaxe favorito é Ágata, porque fai o posible para que os seus amigos estén ben. O libro gustounos porque é moi divertido e fácil de ler. Se vos gustou este book trailer, tedes que ler o libro. Adeus!